Para unha muller, ser alcaldesa do teu concello segue a ser a mellor das experiencias políticas. Non pode extrañar que a primeira alcaldesa galega fose elixida hai 90 anos, xa que moi pouco antes, nas eleccións xerais de 1933, as mulleres puidemos votar por primeira vez. Como que seguro tampouco vos extraña que despois de 40 anos de ditadura franquista, nas primeiras eleccións municipais democráticas de 1979, só resultasen elexidas 6 alcaldesas en Galicia. Hoxe, 90 anos despois da investidura de María Gómez e 47 anos despois das primeiras eleccións locais posteriores á morte de Franco, en Galicia aínda somos só 70 alcaldesas nos 313 concellos galegos. Por todo isto, na conmemoración deste 8 de marzo de 2026, Día Internacional da Muller, dende o municipalismo galego representado pola Federación Galega de Municipios e Provincias, quixemos poñer o acento no labor imprescindible e non sempre recoñecido das mulleres como xestoras públicas, evocando a figura pioneira de María Gómez. En homenaxe a María Gómez e a todas as alcaldesas galegas que dende ela houbo e hai, lembremos o reto que dende o municipalismo galego temos asumido de acadar a paridade nas corporacións e nas alcaldías galegas nas próximas eleccións do ano 2027. Parabéns ao Concello da Cañiza por ser pioneiro nalgo tan relevante como ter a primeira muller elexida democráticamente alcaldesa dunha vila galega. Parabéns aos seus veciños e veciñas. Parabéns ao seu alcalde por non esquecela. Hoxe reunímonos para render homenaxe a Maruja Gómez González, primeira alcaldesa elexida democráticamente en Galicia, unha muller pioneira que abriu camiño nun tempo complexo e que representa valores que seguen plenamente vixentes. O seu acceso á alcaldía representa moito máis ca un feito local, representa un avance democrático e unha expresión clara de apertura social e política nun tempo de cambio. Pero representa tamén algo máis profundo, a irrupción dunha voz femenina nun ámbito no que durante moito tempo as decisións públicas se tomaban sen presencia nin mirada de muller. 90 anos despois, seguir pronunciando aquí o seu nome significa recoñecer que a memoria democrática tamén se construye desde os concellos, desde os espazos próximos e desde a lembranza das persoas que contribuíron a abrir camiños e a ampliar horizontes de liberdade. A Cañiza sente orgullo de que esa primeira alcaldesa democrática de Galicia fose unha veciña nosa e de que o seu nome forme parte da nosa historia colectiva e da historia institucional de Galicia. Un legado que hoxe seguimos recoñecendo con respeto e coa vontade de que permanezca vivo na memoria pública do noso municipio. 13 de marzo de 2026, a FEGAN, en representación do municipalismo galego, rende hoxe unha merecida homenaxe na Cañiza a María Gómez, primeira alcaldesa democrática de Galicia. Para min é unha honra persoal e política participar nesta homenaxe a unha muller pioneira nun momento complexo, que o seu exemplo perdure. María Barral, vicepresidenta executiva da FEGAN e alcaldesa de Betania.